Os pobrenses xa poden ir desempoando os seus disfraces para participar na choqueirada de verán que se celebrará o sábado 27 de xuño na Praza Alcalde Segundo Durán. Dará comezou ás 10 da noite con varias actuacións musicais. Empezaremos ás 10 amenizando un pouco a Plaza de Alcalde Segundo Durán cunha macrodisco que é M-Music, o DJ Marcos Magán. E logo pois temos contratado un grupo que é o Rocking Girls, que é un grupo de rock, pero de mulleres, non? Feito por mulleres, que a verdade é que non é fácil encontrar mulleres en grupos de rock, entonces nos chamou a atención e quixemos un pouco apostar, tanto Eloi como eu, estuvemos vendo varias opcións, pero nos tuvo así un bo encaixe e creo que vai a estar ben. E logo pois se pasará ao DJ, ao fin da festa, a cargo tamén da macrodisco. Malia que na pasada edición as actuacións comezaron xa en sesión vermú, o Concello decidiu este ano concentrar toda a celebración en horario nocturno, posto que a intensa calor destas datas resta participación nas horas centrais do día. Xa non simplemente cambiamos o formato porque é verdad que así como o primeiro ano, pois o tempo acompañou moi ben a hora de facer tipo tardeo, e tuvo bastante boa acollida. O ano pasado non é que tuvera mala acollida, pero veu unha ola xusto de calor ese mismo día. É verdad que, por exemplo, a actuación que estaba contratada para as 6, incluso nós mesmos tuvemos que retrasala un pouquiño, entonces, como sempre vas a estar un pouco condicionado por o mellor o tempo, pois este ano decidimos, para non collernos así as mans, xa trasladalo a un formato un pouquiño máis de noite, o cal non quere dicir que a xente non poda xa previamente, antes de que empece as 10 na plaza, pois xa estar disfrazado, tomando algo polos bares, que os bares tamén teñen bastante implicación, de feito moitos decoran, o cal é de agradecer. Dende as Concellerías de Mocidade e de Festexos animan a cidadanía a sumarse a esta festa, para o que tan só é preciso un disfrace e ganas de pasalo ben.